e disgusto tamén teñen a veciñanza de Bergondo, e todo moito ollo por unha estrada, pero que levan con este disgusto atentos 24 anos desta estrada de P810 que eles din que xa non poden máis. Por que? Porque é moi perigosa. Aseguran que é un foco de accidentes. O último accidente este mesmo luns pasado, un tráiler que se saíu da vía, caeu a cuneta e quedou ali directamente atrapado. A veciñanza fala de perigosidade non só para os vehículos, senón tamén para os peóns. Para os vehículos, porque é unha estrada moi estreita e ten moitas curvas seguidas. Para os peóns, porque non teñen nin beirarrúas, nin arcéns por onde camiñar. Din que un día van a ser atropelados, arrollados por algún coche ou por algún dos trailers de grande envergadura que pasan por ali. Estamos falando de máis de 20 anos dunha veciñanza pedindo solucións e que inda non lle chegan. Por eso piden axuda no Ti Denuncias de hoxe. Estas imaxes, as que están a ver, son o último capítulo dunha ristra de accidentes que sofre a veciñanza aquí en San Paio, en Bergondo. Carlos, foi o luns. Foi o luns ás 9 da mañá. Cruzáronse aquí dous trailers que obviamente non collen e un arrimou un pouco e volcou para aquí, para a marxen dereita. Así, estivo pechada a vía. Estivo pechada a carretera hasta casi as 2 da tarde. Isto debe andar en torno a 23, 24 anos que empezamos, que xa fixemos manifestacións aquí, que tendo en conta que o presidente da Diputación díxonos no seu momento que había que ter paciencia, e dixemos, home, eu creo que de paciencia vamos ben. Agora fíxense, por exemplo, neste momento, temos que arredar este coche a Minora, pero porque estamos a gravar, Sandra, porque decides que non é o habitual. Non é o habitual é que te leven por diante si poden. E chegan aquí moitas veces os trailers e aí se teñen que quedar e dar volta porque incluso non dan pasado por baixo da ponte da autopista. Este muro, no seu día, xa fai un lote de anos, empezaron a montar, pero viñeron a paralo, porque denunciaron e veu o alcalde que había antes en Bergondo, mandaron paralo, pero ao momento mandaron seguir. Supostamente algo pasou aquí que conseguiu frear esa reforma necesaria. Pero sin un momento na máis, logo despois tiraron pa diante. De feito, agora fíxense, un vehículo de maiores dimensións, unha autocaravana neste momento, que pasa moi preto de nós e moi preto do compañero. De feito, acaba de pasar e isto é o pan seu de cada día. De todos os días, claro. Xusto, a esta vista paramos neste punto, Richard, diante da túa casa, porque aquí houve un accidente cun final fatal. Sí, efectivamente, aquí foi onde atropellaron a un ciclista e morreu. E aquí vemos que houve outro incidente. Aquí chocou un camión, ao separarse do outro que viña, ele errebou todo o muro para lá, pero claro, como estamos pendentes da expropiación, non podemos levantalos. Incluso nós falamos coa Diputación para que nos expropiaran a nós, para facilitar Vos pedistes iso? Vos pedimos eso para, delimitar definitivamente a nosa casa. E a día de hoxe? E nos dixeron que non era posible, mentras non hubiera un proxecto completo. Fíxense, aquí no medio seguimos espectadores, digamos, desta gran cantidad de tráfico que tendes diante das vosas casas. Isto é diario, pero isto é habitual con camións todos os días. Hai unha data no aire que fala de xuño de 2026. Somos optimistas? Bueno, como decimos en Galicia, depende. Polo pronto sodes espectadores deste tráfico tamén pesado que pasa diante das vosas casas. Moito ánimo.